Vale, entón nada, rapazada, pois tocades aí o temiña. Perfecto. Hai que ir cantado a casa, pero bueno. O sea, non te lo crees. Como claca me vale un bote de batería suelta. Oiches, ido de profesional cantando a voz aquí. Fai. Hostia, si fai. Tamén ahora tampouco das chorradas. Antes era... A brisa xa notou que a necesito meu carón, rozarlle os beizos, renunciar ao sol. Tal vez me trai a súa voz, algún recordo, unha canción. Preciso comprobar que non marchou. Esta nota vai por ti, sabes ben que dou pendiente ser feliz, pero ardendo vai seguir. E non sei si mirando cara ao mar podrei velo naufragar, quedará unha corda por si queres voltar. Non sei si fallou o foi el que nos matou, pero botan falta na deixar o teu carón. Fiquei ollando pra un café, un segundo razonei, perdino todo pensando que gañei. Falei do medo de avanzar, calei as ganas de soñar. O inverno quere darme tregua xa. Cae a noite con silencio no buzón, o seu nome apuñalando má traición. Outra nota para ti, se non volves solo intenta ser feliz, non me esquezas ao partir.
Aprobaron. Non é como se empeza, como se acaba. Joder, que Gracias, venga o increchendo aí. Sí, buenas noches. Sí, tío, porque vas navegando, sabes, por é o que dijo sempre, a Sí. música é navegar polo mar e calma, chicha, un pouco de nordeste, de repente se levanta mal tempo e mola, la dejas a planeadora e saltar. Tanto, tío, literalmente. Pero, hostia, está guai, moi... Buah, muchas gracias, bonito, tío. tío. Muchas gracias. Qué ilusión. Pero... Ahí estamos. ¿Queréis algo algún favor? Sí, sí, por favor. Por A ver, ahí. é que parece que non, pero a parte da presión das cámaras é que... Sí, sí, da impresión, da impresión. Es guai, tío. Pues parece que estamos máis nerviosos diante de 3 personas e 4 cámaras que diante de Sí, todo. de logo. A ver. No, que ainda estou aprendendo, yo non lembro. Nós ainda non sabíamos poñer os calzoncillos e che estábamos vendo cantar. A ver, nós ao final... A ver. Vamos nada máis, ou sí? No, no. Vale. Está. Esto luego vaya así, tal cual, sin cortar. ¿eh? Sí, me gusta, me gusta. Todo. Al natural. Sí. Pero de onde é a banda? Porque tires de Tui, non? O batera, Sí. o resto. Bueno, Ser somos de Santiago. Sí. Eu son de la de Redondela, este de Salvaterra, el sí que, bueno, Eu son de Esteiro. Esteiro. Eu son de Esteiro, pero, bueno, a ver, levo vivindo aquí xa uns anos, por causas da vida, pois, xuntámonos para facer un... Como tal diremos de Santiago. Sí. Sí. Ah, bueno. Porque nacer nace Sí. Buah, contalle como... Sí, contalle. Como contamos na entrevista con os coñecemos. No, hoxe Opa, vos a entrevista a Javi Maneiro. Señor. Moi boas, benvidas e benvidos a outro Facendo Barullo. Hoxe temos a honra de ter con nós a Maneiro e a Xalundes, que acaban de tocar un temazo. Que tal, como estamos? Eu aquí estou super cómodo e flipando porque con música en directo empezar unha entrevista sempre mola un huevo. E a verdad que me sorprendeu bastante a banda e a canción é preciosa. Sí, señor, aquí esta rapazada están pegándolle duro. Que acabades de... O da USC agora, levachedes vos aí o primeiro premio. O primeiro premio, non? Estábamos con Fuego Lolita e con Maleza, fomos os 3 finalistas, e finalmente gañamos nós, e a verdad que foi un pisortazo, ainda estamos que non o creemos. Que guai. Carmen, como estamos? Todo ben, tamén alucinando escoitando esta nova banda. Bueno, non sei, digo nova, canto tempo levades? Nova. Ano e medio. Pero xa tocades en directo... Sí. En activo, Nos buscamos as castañas un pouco. En activo que fará un ano e Un ano e 2 pouco. meses ou 3. O primeiro concerto foi en febreiro do ano pasado. Aí, efectivamente. Non vos poñades serios agora, eh? No. Sabes que... Sí, a ver, bueno, a ver. O mellor é dicir, un ano e pico. Sí, estaba esa boa, é que esa boa. Levamos un ano e pico. Pa que ser canto- exactos, E ese total. pico, mano, que máis dá? Pico que la goña. Efectivamente. Ao final. A verdade é que aquí hai unha canteira no centro moi guai, tío. Temos un montón de bandas, como as que comentaba Martín agora, eles, Fuego Lolita e demais, que están tirando forte, están... o que lle chaman agora música de guitarras. Agora xa hai división de música de guitarras e a música, supoño que lle chamará a xente, non? A ver, Pero- o que mola é ver grupos tocando instrumentos. Fantástico. Sabes, máis instrumentos e máis Se agradece, músicos, ¿no? E creo que, bueno, home, para outras tipo de propostas está guai que aba bailaríns e mogollón de lume, fuego e luces de la hostia, pero realmente a música é iso, tío. Son O premio unha da banda USC ainda non dá unha para banda tanto. de xente, tío, tocando instrumentos e transmitindo en equipo. E iso é o máis bonito. Que toquen instrumentos xa é bastante importante. Xa é un punto bastante Sí, coño, importante. estou manager para tocar sus huevos. Pero, bueno, os músicos terán que tocar. Algo haberá que facer. Eso cambiou moito, non? Donde que comezaches nesta andaina da música e tal, ata agora, claro, antes playback non había, en directo, nin bases, nin nada, non? Era todo... Era todo a pandemillo. E realmente, joder, aquí ahora vendo toda a instrumentación que tendes, as posibilidades son unha maravilla, porque eu acórdome de empezar
e estar primeiro na salita dunha casa, dai como facíamos tanto barullo nos mandaron ao cuberto que non collemos nin de pé e logo fomos, tío, ao garaje da miña casa e ali tiñamos un pouco de poder movernos, pero eu cantaba por un ampli dun baixo e a batería o primeiro non tiña nin charles, sabes? Entón tiñamos máis problemas para poder ter equipo potente, pero bueno, non o que queríamos é facer ruido, sabes? Entonces eso pouco a pouco fomos comprando cousas, pero bueno, era bonito eso, non? De xuntarse para ter unha banda e facer cancións. Agora, joder, hai máis posibilidades, pero que mole que volva a resurxir eso, non? Podes enchufar non a un microondas, podes enchufar Sí, Hostia, era bastante complicado. Sí. Pero bueno, tío, nos tocou vivirlo así e vos que tenes outras posibilidades, tío, o que mola e realmente o importante creo que é o germen, o que levas dentro e o que tes que contar. O bicho, sabes, o que porque decía. eso vai ser o que te diferencia de outra peña, ter algo que contar e ser verdad. Dirías que iso tamén forja o carácter, en plan rollo, o de empezar moi desde abaixo, rollo, con equipo bastante humilde e tal, dirías que forja o carácter despois para salir e comer todo? Eso forja un pouco a amistade entre a banda, sabes? Porque te axudas, un non ten pasta, outro pon pasta para axudarte a comprar un plato, sabes? Te une como banda, pero logo a nivel músico tens que estudiar, sabes? E logo tens que tocar xuntos. Hai Entonces, que levar o germen ao final. claro, por eso que o importante é o que levas dentro e o que queres transmitir e cando se xuntan 4 músicos, sabes? Que teñen o mismo camiño e os mismos gustos, ou incluso gustos diferentes, e logo se mezcla e sale, sabes, unha movida que distingue, me cago en tal, como mola. No noso caso, Claro. nos temos influencias super diferentes, vendo funky, nos vimos do metal, quero decir, ao final, pero vemos como converger aí. Pero que a música, eu creo que eso, non, a mezcla de varios estilos, porque creo que xa está todo inventado. Sí. O que mola ahora é eso, de meter todo nunha cubitera, darlle unhas voltas, e decir, hostia, que é licor café, ou... ou, a que sabe esto? Sabes? Pero mola, entón, joder, eu creo que eso é o que debe ser, para que, cando un grupo se repete un escenario, transmita. Si ten todo eso, eu creo que é o máis importante. Logo que lle guste a peña máis ou menos, Se gustar a ti, ao final. claro, que vos ten que gustar a vos e logo, co tempo, sabes? E facendo mellor, e as modas cambian, e os gustos cambian, e agora hai festivales de todo tipo de estilos. Entonces, sempre vai haber un hueco e sempre hai público que os vai a escoitar. Entonces, eso, ir avante co que vos mole a vos, e intentar facer o mellor cada vez, que iso é o importante. Efectivamente. E non deixar nunca de ser piña e ser colegas. Iso é o máis importante Eso tamén. sí. Porque eso si se nota cando se ve a tocar unha banda, se ve Que si non se están... dan ben. Aqueles dos están pelexados, outro tal. pues eso se mira, nota. Sí, Aí creo se transmite, o corpo sin dicir nada tamén transmite moitas cousas. Sí, pues eu creo que a fortaleza máis grande que temos aí reside en eso, porque a verdade que viñamos de, literalmente, que se non fora porque montamos algo, cada un estaría ca súa vida, seríamos totalmente descoñecidos, pero a raíz de eso, de vivencias, estar aquí encerrados, romperse a cabeza uns cos outros, pelexar, porque pelexase, eso é como unha familia ao final, pero o importante é querer eso ao final, é que estás aí despois do bo e do malo, ahora mismo temos un ambiente que somos máis familia que unha banda ahora mismo. É unha familia, pero sana. Eso é guai. Sí. Non me lembro do que falabas antes de comezar, que o batera non tiña nin batera. Cando comezaba con a miña primeira banda, ali en Ferrol, ensaiábamos nunha antiga zapatería. E claro, como vos rapaces de instituto, pensamos que as hueveras insonorizaban. Entón, claro, nos chamaban a policía, era tocar 10 minutos, policía. 10 minutos, policía. E entón, claro, ensayábamos de 10 minutos en 10 minutos ata que viñan a terceira ou cuarta vez. Bueno, rapaces xa que vamos a chamar, porque era zapatería. Sí. E daquela, o batera era unha caixa, unha cacerola, o sea, unha caixa de cartón, con un pedal de bombo, tal. Sí, e dándolle a movidas. Pasábamos por un ampli de teclado pequeniño estos de práctica, o baixo, a guitarra eléctrica e outro cunha guitarra española. E cantando así, claro, ¿no?
Entón, claro, e ensayábamos e tal, e tocábamos os temas e demais, e me lembro do primeiro concerto que fixen na miña vida, que eu tiño o brazo roto, o brazo dereito roto, e nun festivaliño que facían de bandas de fin de curso, ali noutro instituto e tal, ali fomos a ver aos compis, e nos veron entre o público, veña, subide e tocade. Non se podían tocar os do instituto e tal, e entón collen a escayola, rompina para atrás para tocar e tal, tiña roto aquí, tocamos, máis mal que ben, non me acordo, unha de, non me acordo, Lagrange, unha de Si Top ou algo desto, tal, e a sensación de repente de que o batera tivera unha batera e ter un micro diante e tal, esa sensación, tío, de repente, claro, nese momento nos mirábamos entre nós e era como unha movida super... De poderío, non? Dices, hostia, teño un cimento aquí. Sí. Máis sorprendido salierades vos. Efectivamente, tío. Claro, porque ademais nos viñamos de todo isto do xabarín, da música do xabarín, no? Que ainda sigue habendo demais, pero todo aí todos os 90, todo ese pico e pala, pico e pala que fixeron con nós gracias ao xabarín, no? Que saíades todos rock and rolleando pa diante, fuchedes escola, no? De moitos, entón, claro, eso flipábamos. Sí, a verdade que o xabarín axudoulle moitísimo a música e ao idioma en Galicia, moitísimo. Sí. Porque, de repente, nun programa que era para nenos, mostrar grupos, tío, de rock con letras totalmente diversas e tal, e que enganchara de tal maneira os nenos, joder, que despois os espectáculos xabarín eran inmensos, non? E notabas que os nenos que falaban en galego e cantaban as cancións das bandas do xabarín. Eso foi increíble e axudou moito, por exemplo, na miña banda antiga, pois foi un pelotazo a axuda que nos dou o xabarín. Flipábamos. A vos bichedes o xabarín? Vos tocou, chegaste? A min me collino pouco tamén, Tiña o CD na casa. Eu a día de hoxe creo que son socio, non sei onde hai que renovar, pero... Aí tes o carné? Teño, pero vale, ten a miña irmán, Eu tiño o carné de socio tamén, o verde, aquel... Eu fora conocelo, incluso a TVG así. Meu pero pai traballa na Televisión de Galicia e tiñamos aí enchufe. Acórdame que fun conocer. Pillei un pouco de xabarín, non me acordo moito das bandas, pero o que sí que teño consciencia de que hai moitas bandas que replicaron esas cancións. Acórdome de Dirty Socks, por exemplo, fixeron un Stone na lavadora mítico, e foran como exemplo para bandas de rock. O Caimán do Río Tea, non? Stone na lavadora. Stone na lavadora. Efectivamente, de Pontareas. E o San Cristán... Aí ven o do rastrero, non? Efectivamente. Ainda estuve en fai pouco con Xurxo Souto aí tocando, presentaba un libro sobre o Bravú e tal, e mandamoslle todas estas de... Estou na lavadora, satélite xabarín, todo... A caidiña, como sempre. Hostia, a que molaba a mí, que eu coñecín aí a unha das persoas das que realmente me sinto seguidor, sabes? Moita peña ve, hostia, por un grupo potente, o Rolling, diste, sí, bueno, sí, son a hostia, pero eu necesito a unha persona palpable que a poida tocar, non? E que poida saber e conocer a súa vida de verdad, e non que, bueno, que todo se engrandece ás veces con a escritura e a verdad non é a mesma. Pero aí conocín ao maestro reverendo, tío, no Xabarín Club, que viñera a meter teclaos e fixeron unha canción que era Carmiña Bacaloura. Chamábame así, meu irmão a min. Sí, tío. E as vivencias que tuve con ese home, as cousas que escoitei do que fixo na música e como atravesou Europa con Wyoming e todo eso foi espectacular. E eu, claro, de repente con un tío así, con unha andadura de la hostia, e de repente vexo que ven para gravar o estudio e viña así, non lle daba tempo a comer, e dixo eu, reverendo, teño aí unha sanguichera e facemos aí un sándwich, si, tío, fai mai e tal. Entón, hostia, pero non pode verme ninguén, metido no cuarto de baño facendo sándwiches, o maestro reverendo, tío, tirándolle esas agachadas, sabes? E, hostia, fixemos unha amistad cojonante, tío. E claro, morreu hai tempo, habrá... Bueno, morreu... Bueno, non vamos a dicir de que maneira, porque como moren as grandes estrelas, sabes, soas. E cando gravei con Jabón Blue en Madrid, chameino para que viñera
a tocar, e digo, reverendo, me cago en tal, tío, mandinchos 10 temas, no quero escuchar nada, señor Vázquez. E chamábame señor Vázquez. Señor Vázquez. E dije, me cago en diola, porque te acabo de bajar un coche de alquiler para que veñas aquí e tal. Leváballe latas de conserva, e a hostia, eu, claro, le viño unha así tan grande que era como o volante dun coche. Dije eu, está cuidado, está saca cando veña peña, porque unha vez que abras, se estropea. Non te preocupes. E chegaba ali a ver, ponme un tema. Eso non necesita nada, señor Vázquez. Outro tema, eso tampouco. Dixo, me cago en diola, eran 15 temas. Dixo, eu iba xa pro 7º octavo e me dixía que non. Dixo, vamos a ver. Tocarás en algunha, non, tío? Tocou en dúas, tío. E fixo magia, macho. E incluso nunha cambiou a letra. Díxome, como dixe eso, señor Vázquez? Si ti pensas que estás mal, ven conmigo a traballar. A traballar! Dixo, vale, pois de puta madre, cambiaina, tío. E sempre me sinto orgulloso de eso, de dicirme, señor Vázquez, sácame el resto de aquí, que me está tocando las piernas, y estoy tocando, me pone nervioso. Sabes? Cales son esos temas nos que dis que fixo magia? Tocou en, falo dos de Jabón Blue, tocou en Era para min, e en outra, como se chamaba aquela canción, home? Non me acordo. Bueno, Era para min. En Era para min, sí, que aparte ahora, cando celebrei os 10 anos da saída do meu primeiro single, recuperín esa canción de Jabón Blue, pasei no galego, tocámoslo na mesma velocidade para coller a pista antigua do seu piano e traela e facelo así, tío. Me parecía, sabes, unha homenaxe de traer... Bonito, sí, señor. Sí, e agora tocamos en directo o tema ese, e a Iria fai exactamente o mismo solo que fixo o Reverendo. Que guai. Sí. Eso é, non sei, é a hostia. Un homenaxe super chulo. Sí, e lle coñe moitísimo cariño, pero moitísimo cariño. E aparte o tío era unha estrella do rock and roll, tío, de verdad. Sí. Cando viña a gravar con Herederos algunha vez tamén, iban a buscar ao aeroporto e decía, chegaba ali co seu jabán, e o seu rollo decía, chegaba tío, a ver, vienes a buscar a mí? Si, toma, llévame a un bar. Primero lo primero. Claro, sabes, era a hostia, tío, eu flipaba con él. A mí me causaba, tío, impresión, sabes? E aparte era un tío super respetado e super respetuoso tamén, sabes? Entonces, de feito, o rollo de, por exemplo, aos teclistas, eu teño escoitado ás veces o Reverendo non sei que tal, pero ven por este home, o de chamarlle ás veces a un teclista dunha banda, non a él, non? Pero a outro, o Reverendo tal non sei que aos teclados, non? Pola imaxe potente deste tío e polo potente que sí, foi, era un tío peculiar e con moi bo gusto, tío. E aparte, daste conta que moitas veces queres meter demasiadas cousas, non? E ti sempre queres darlle moito color a roupa, non? Por compararlo con unha canción, non? E chega e te di, mira, tío, no. Hai que darlle exactamente o que necesitas. Se te pasas, desvirtúas. E entón, claro, dixo, joder, pero acabo de pagar o alquiler dun coche. E a mí que me toca solo en 2 temas. E me dou unha lección que flipas, tío. Menos e máis, e o importante algo que realmente aporte. E iso é a experiencia que pillas da xente que xa leva moitos anos. Sabes? Porque moitas veces pecamos de querer dar e a veces, tío, hai que dar menos e con eso te respetan máis. Falabas de Iria agora, bandaza que levas, non? Que entes por aí? Sí, a ver, estou moi contento de que realmente non só porque é unha bandaza, sino que confían no proxecto e confían en min. E desde Pepelu Blanco, que entrou agora mesmo na banda, que é un animal, e aparte como... Tan bo tipo, verdad? Eso, tío, é que realmente hai cousas que aprendes e que é mellor ter personas igual que non toquen tan ben, pero que aporten ese rollo de, sabes, de ser naturales e non egos, e eso non mola, tío, porque ao final dinamitan as cousas. E Pepe é un pedazo de pan. E logo está Pachi Cruz no baixo, que toca, bueno, con un montón de peña aquí en Galicia, e está nunha guitarra Rubén Cores, que Rubén Cores, fíjate que eu cando teño Jabón Blue, el tiña 13 anos, e o seu pai era o meu jefe na descarga dos barcos. El era mantero e eu metíame aí abaixo nos barcos, nas bodegas, a quitar o atún e tal, e dixenlle, joder, tío, teu rapaz toca que flipas, tío, por que non mo deixas vir comigo?
sabes? Eu levo por aí os concertos, tranquilo que che vou cuidar. E que toco un par de temas, tío, para que vexo que é subirse a unha escena diante de peña e que eso lle dea ganas, tío, para prosperar e mellorar como músico. E eu levaba con jabón blue, tío, eu subía a cachapernas, claro, e el tiña unha Gibson así de color cereza, tal, e soleaba, tío, en 2 temas facía solos e eu quedaba e a peña alucinaba con el. E así, e fíjate, depois de tantísimo tempo, agora é a persoa, tío, que eu, a persona que me arregla as cancións e que, bueno, o director musical da banda. E dixo, joder, que bonito, non? Este rapaz que empezou así. Nada, que toca, é unha maravilla como toca. É un bestia parda. E noutra guitarra está Fernando Calvo. Outro manco. Outro manco. Que tamén toca moi ben, pero que é un amor de home. Porque é un cachondo mental, tío. E eu me parto o cu de risa con él, sabes? E non vindo da banda que ven e tendo o nome que ten, sabes? É a persona máis humilde e máis traballadora que flipas. Que agora está coa Matumbá, non? Tamén está ca Matumbá. Está tamén tocando con Matumbá. Sí. Me acordo que vos fun a ver en Pontevedra fai un ano así, que de repente, o sea, encendes as luces e tal, e miro pa dereita e digo, guitarra que está tocando aí, cando miro a Fernando, digo, madre mía, tío, que maravilla. Para min os suaves son, son a miña vida. Imagínate un medreico suaves. Claro, por eso, telo ao lado, tío. Claro, eu estaba no instituto, e ali daquela época en Golden Fish viñan todos os grandes grupos. Viñera Barón Rojo, Sangre Azul, Suaves, Ilegales, todos. Vaya canteira, E o primeiro que fun ver foi os Suaves, porque o conserje do colegio, non sei que tiña aí enchufe e tal, e me daba as entradas. E eu era enano e me podía colar. Entonces, cando vin aquel primeiro concerto dos Suaves e de repente en aquel sitio vexo aquel fogonazo, ¡buah! E salen estos tíos con tanta caña e eu me quedín embobado, dixen, eu quero facer eso, tío. Creo que todos sentimos o mismo eso, cos Suaves, tío, cando os vimos, todos sentimos ese fogonazo que non o tiña, para mí non o tiña ninguén, tío. En toda a escena, nunca ven un grupo que me levantara tanto. Eu tiña unha guitarra xa española en casa e facía cousas, meu irmán tamén tocaba algo. Pero depois de aí dixen que teño que comprar unha guitarra eléctrica. Teño que comprar unha guitarra eléctrica e joder, eu andaba furtivo a meixa. E entón iba xuntando pasta, estaba no colexio, pero cando chegaba pola tarde se había marea, pois iba a meixa e tal, iba xuntando pasta. E entón dixen, hostia, xa está, xa teño pasta. E diña meu irmán, que facía mili no País Vasco, dixenlle, brother, alá hai tendas de música e tal, non sei, tío, mira, leva, douche, non sei canta pasta xuntara. Traeme unha guitarra e tal. Ah, vale, de puta madre e tal. E claro, daquela iba un mes e pico a facer a mili, non? E volvía porque estaba, bueno, tiña un posto guai, podía vir bastantes veces a casa. E eu, xa, ven o brother e tal, a miña guitarriña. E cando chega e me di, roubaron os cartos no tren, tío. Dije, bueno. bueno, contame outra cousa, non me jodas, tío. Que en vez de estar, fixera unha festa na lancha, da que estaba ali, e estuveran presos e tal, ali, non? E dixo, hostia, que non me creo na casa, brother, que si, dixo, no, tío. E tuve que volver a ir a meixa. Hostia, e me comprei unha guitarra, tío, que me acordo que dixen eu, des comigo, pero levo os cartos eu. E fomos Toñito Casqueiro, meu irmán e eu, nun Sea Panda, tío, desde a Puebla hasta Coruña, para comprar no Corte Inglés, porque aquela tampouco había tantas... E me comprei unha guitarra eléctrica, tío, e un amplificador. E aí empezou todo. Flipe, non sabía tocar 4 cousas, tío, pero era simplemente enchufar, tío, darlle capúa, facer ruidos. Miña nai me deixaba tocar na salita. Sabes que antiguamente teñan eses muebles de cristal con a vajilla dentro e tal. Hostia, que lo tintineaba que flipas. E claro, miña nai, no, aquí non podes máis, po fallao. E digo, bueno, fallado, pues, podo dar máis caña e tal. Unha semana po garaje. E ao final foi un po garaje onde acabou sendo o local de ensaio de Heredeiros moitos anos. Que guapo. E joder, flipei. E entonces, porque eu quería ser guitarrista, non cantante, o meu rollo era tocar guitarra. Sí. Foi así de casualidade como acabei sendo cantante, pero os principios son moi bonitos, tío. E agora estou intentando localizar esa guitarra, porque dixen aos sobrinhos por aí, non sei onde coño está, tío. Porque fixeron unha de madeira tamén pintada, cortei a madeira e tal, porque daquela na playa, ante a miña casa había unhas pedras. E eu, a miña casa, como dá xusto a playa, poñía a minicadena pola ventana, poñía música,
E me acordo que poñemos Miguel Ríos, tío. E nos estábamos toda na playa, eu tiña un teclado, un puñese con teclado, eu ca guitarra eléctrica, facíamos guitarras de madeira, facíamos playbass. Que guapo. Sabes? E cando estábamos esperando sempre, hai unha imagen, tío, que a min sempre me gustaba facer un videoclip dese, porque daquela andaba mogollón de peña furtivo, a Ameixa. Entón había mogollón de planeadoras ali diante da casa, non? Pero cando viña a comandancia de Marina na Zodia aí, sabes, viña pegando tiros, pum, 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 salían todas disparadas, e era unha flipada, porque vías mogollón de, sabes, de rieros das olas e todo, e nos íbamos a correr, vamos, vamos, pum, poñíamos a todos, hostia, bienvenidos, e toda na playa, bienvenidos, Concerto das vosas vidas. vendo todo eso, tío, dicía, hostia, que pasada. Claro, ahora xa non se pode ver eso, pero te lo juro, pero que igual vías 100 planeadoras ali, tío. E iban a correr, sabes? E, eso era unha pasada. E eu teño ese recordo de neno, tío, de decir, hostia, un día tiña que facer un videoclip, tío, eu, con esta movida. E intentei unha vez, porque, claro, depois vou ser conocido e tal, que intentei falar con xente das planeadoras e simular unha movida desas, pero non conseguín. Pero algún día terei que conseguir eso, tío, de ver uns rapaces, sabes, de poñer uns rapaces, tío, en vez de estar cantando eu, facer unha banda así de rapaces, con eso, con guitarra, un tiña de cartón, outra de madeira, un piano así nunhas pedras, poñer a minicadena toda hostia, e que veña a xunta ou que veña a comandancia marina e todo, sabes, era esa sensación de poderío, tío, de ver todo eso. De repente. Sí, joder, pero nos divertíamos moitísimo con ese tipo de cousas, tío. Sabes, estábamos bastante máis na calle e na playa facendo cousas. Sabes que agora ser esclavos un pouco da modernidade, que, non sei, eu creo que non é... Ten as súas cousas boas, pero ten moitas cousas moi malas, tío. Sí. Sí, o tema das redes e todo eso. Eu, cando a primeira guitarra eléctrica compreina nun todo a 100. Sí. Pero era de verdad. Era de verdad. Costaronme 60 pavos. 60 pavos. Claro, xa eran euros, que son maior, pero non tanto, E ainda quedábamos todo a 100 e tal e cual. E, pois non sei, claro. Eu aprendín a tocar cunha guitarra española da miña nai e un DVD pirata, como non, de un concerto da CDC, do 2001, en Stifa Perlip, en Múnich, que acababa de sair, e entón coa española da miña nai, e entón, claro, un ano dándolle todos os días ao DVD ese, ata que supen tocar a guitarra de Angus Young coa española, sabía tocar ao final, non sabía o que facía, pero sabía tocar. Entón, ao coller a eléctrica esta, pasei un día tal, era así unha tipo Stratocaster blanca, así parecida de Hendrix e tal. Era a que había. Había esa e unha acústica, pois, a eléctrica. E lembro a sensación, non tiña ampli nin nada, claro, entón eu tocaba na casa, plim, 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 plim. Non tiña onde enchufala, pero había enchufala a cadena da música do meu pai, queimeina, porque claro, metíalle cun adaptador ao jack, unha entrada que tiña para meterlle non sei donde, non sonaba, entón había que darlle a tope, e oías un hiliño, como cando, non sei, como cando falla o jack, que vai aí, ti, e tocaba con eso, queimei o aparato, bueno, esas cousas divertidas de cando arrancas, e esa guitarra fixenlle tantas tropelías e tantas cousas, que xa quedou prácticamente cambiei o puente, pinteina, repinteina, desmontei e cambiei e tal. Cando me flipou Van Halen, como no, pintei a guitarra de vermello, negro e blanco, con tal... Bueno, 20.000 movidas, quedou a guitarra nunha parede durante moitos anos e ao final prendinlle fuego nun videoclip. E regalei a un colega e a ten ali queimada no salón, nunha vitrina. Que guai. Eso se duplica o valor, Sí. Algunha vez na vida hai que quemar unha guitarra. Non digo que haxe que facelo, pero... Si, eu sentase arriba dunha guitarra acústica. Visto de cajallón pola noite. Sentaste no sofá. Hostia. E de repente, ala. Onde te sentaste? E reventar a guitarra. Eso, joder, esa miña guitarra que teníamos en casa a reventou meu irmán así. Sabes? Que meu irmán era un cabrón. Digo, ti estás por joderme, tío. E, hostia, lo siento, brother, e tal. Non quería que tocaras a guitarra, penso eu. Hostia, Xa quería que fueras cantante. No, pero era daquela, a min chamame Benino Pequeno. Porque meu irmán era Benino, e eu era Benino Pequeno, porque eu sempre intentaba imitar a meu irmán maior. Sabes? Se era portero de fútbol, eu fui un portero de fútbol. E ele tocaba guitarra e eu tocaba guitarra. E, joder, por eso que eran un poucos nosos,
sabes, os nosos a quen imitar, era teu irmán maior. Eu tamén fun alguén pequeno, en plan, eu son moi parecido ao meu pai, entonces eu fun ao colegio no que iba meu pai e os profesores eran os mismos que lle eran clase ao meu pai. Entón eu chegaba por ali, nadie se aprendía o meu nombre, eu era David Pequeno. David Pequeno para todos os profesores, fantástico. E aínda agora xa non David Pequeno, confúndenme con meu pai directamente. Hombre, David, que tal? Eu, David, non. Son o fillo. Eso fala moi ben de teu pai, Eu para quitarme o nombre de Benino Pequeno flipei, porque moi complicado. eu depois iba con él iba a entrenar, que xogaba ali nos portes de Lampón, e iba con él ali, e tamén me poñía a xogar e tal, hostia, sempre era Benino Pequeno. E dixen, hostia, pues para sacarme o nome teño que marcharme deste club. Va ser ahora o señor Vázquez. Me vou ir a outro, de señor Vázquez, Benino Pequeno. E, joder, foi cando empecín a xogar na Crocha, na Liga das Aldeas, tío. Que aí empezaron a chamarme Maneiro, tío. Hostia, por fin. Bueno, por fin. Sí, sí, é que era Maneiro, Mac, Mani. E dixo, hostia, pero esta peña. Ah, que potente. Claro, vas pasando por mogollón de nombres. E depois, claro, cando xa foi no club que había ali, que era o Puebla, acórdome que cando comprei a primeira guitarra, esta, que foi ao Corte Inglés a buscala, tiña unha funda e eu iba a entrenar desde o Conchido hasta Cabillo. Había como 7 kilómetros, en bicicleta. Chovera ou ventara ou que sea, poña roupa de aguas e daquela poña un foque grande amarrado con aquel, porque na maioría das carreteras non había luz. Claro. E eu acordome de chegar ca guitarra ali ao vestuario do Puebla e todo o mundo, hostia, ma, que tal, mira que teño. E ca guitarra, todo o mundo rise de mí, tío. E pasado o tempo, eu sigo tendo moita relación, non, con os chavales do club e con somos da mesma generación, me dicían, joder, mira Maneiro, tío, co tímido que era. Bueno, tímido chegando así coa guitarra non parecía. Sí, no, pero claro, porque para mí era a miña ilusión, sabes? De chegar ali e enseñar aos meus colegas, hostia, comprei unha guitarra. Claro, parte do logro que che... Sí, no, pero era super tímido, te lo juro. Eu, todo o primeiro ano que empecé a xogar no Puebla de infantiles, en toda a previa, e logo a toda a primeira volta da liga, a mí non me poñían nin nos entrenamientos. Igual era que eras malo, non tímido. No, porque fíjate. Normalmente si estás no banquillo por eso. Fíjate que casualidad. No, a ver, pero claro que ti non sabes o futuro. No. Vou contar eu. Resulta que hubo un partido que de repente non fallaron os porteros, e puxeron a xogar a min. E eu acórdome que era tan pequeniño, porque era un ano antes que eles, pero daquela non había, por debaixo de infantiles non había categorías, ora hai Alevín, bueno, hai un mogollón deles, non? Hasta Biberón, hai equipos Biberón, sí. E joder, me puxeron a xogar, e desde aquela que me puxeron a xogar, fue un titular indiscutible. Titular indiscutible desde aquela... Claro, porque eu, joder, iba a entrenar, eu entre que facía 7 km en bicicleta, entrenaba con eles, volvía para casa, estaba como un toro. E, joder, desde que empecé a xogar e me quedé aí. E digo, hostia, pois mira, é que la consigue, eu era... Hostia, eu non era un tío que cando algo me gustaba, iba a muerte. Entón, por eso tamén que ás veces as cosas non pasan tan rápido como queres, pero si tes pasión... ¿no? E disciplina. E disciplina, ao final, tío, sempre acaba pasando. Hai que ter un pouco de disciplina. Sí. Porque eu falaba desde da guitarra, por exemplo, a mí unha guitarra parece un instrumento de moitísimo mérito. Eu intentei, meu irmão maior tocaba a guitarra. Probei, unha vez probei, vin que era doloroso nos dedos, complicado, non sei que, agora toco piano, que además, tamén hai que ter disciplina, pero a guitarra pareceme que ten moito mérito. Hostia, pois eu non sei se será máis complicado o piano. Bueno, claro, para cada persona. É que, claro, ou a batería de repente que ten moitísima pero sempre che veñen os pianistas e che dicen é o instrumento máis fácil, mírase todo super ben. Claro, é moi fácil si sabes mira, varo ti, tío. Si tú non entendes, hai xente que toca sin saber música. A min eso cóstame procesar porque a min gustame entender o que estou facendo. E se queres entender o que faz, o piano enténdese moito máis fácil que nunha guitarra que como en vertical. A música vese no piano, as notas. Despois, para tocar e para a pasión e eso, da igual. Que é o instrumento máis completo. Porque o instrumento máis completo que máis transmite e todo sempre é a voz. Pero depois isto piano. Piano para compoñer e para incluso facer os calentamientos. Sí, para calentar. O piano e a voz tamén. Hai dous instrumentos que me encantaría saber tocar.
Bueno, aparte do que so a guitarra que eu rasco, pero o piano e a armónica, tío. Armónica. Sí, tío, piano eu por, ca armónica teño sabes, por eso de escrita. que ves un pouco ten moita amplitud, non? Pero a armónica moi rockera, tío. E outra cousa, e a pandereta. Importante, como levantas La estribillos, pandereta. Como levanta estribillos. Hostia, tío. Como levanta, E xa si podes facer con un Bob Dylan coa armónica e guitarra a veces, Claro. xa é... Isto me... Sí, e no pé, a pandereta, E no pé, a pam, pandereta. pam, pam. Pois aí poñemos os platillos a me charango, ao E final. agora tamén hai este outro que así de madeira que pode facer o sonido dun bombo. certo. Sí, sí. Eres o meu E orquesta. xa non necesitas banda. Isto Hostia, eso é unha locura, Sí, sí. meterse en esas me historias. dixo Igor Pascual un día, se ti tes un estribillo que non te convence, metes unha pandereta e non levanta, non funciona, tira a canción á basura. Vale, vale. Pues, palabra de Pois haberá que de Igor. aplicala a partir de... Palabra de Igor. Bueno, rapazada. Concurso do OSC. Para arriba. Bien. Hai concertos, hai cousas. Hai concertos. Hai concertos. Contádenos un pouco aí. Que ides facer? A que vos ides a dedicar este ano? No, bueno, pois este ano, a ver, aparte de que estamos encerrando moito en estudio e pois tamén traballando cancións que temos aí a medias, porque de feito, ora chegou nos tempo de coller cosas que tínhamos aí olvidadas, sacarlle un pouco de polvo e basicamente darlle un lavado de caro a esas cosas que estaban vellas e non nos convencían. Basicamente, ora temos, por exemplo, bueno, o 30 de maio vamos tocar en Cervantes, despois temos cerradas un par de fechiñas no verán que hai algunhas por confirmar porque non se... Ai, sorpresa. Eso sempre queda guai. Sí, que de feito... Datas por confirmar. Sí, datas por Estén confirmar. atentos ás redes. É No, que... pero eso non é para fardar, eso é porque non che deixan decilo. Claro, xa sei. Sí, joder, parece que non teño concertos, no, é que non o podo decir, joder. Claro. É que eu, de feito, antes, quedeme cas ganas, digo, é que creo que non podo decir, porque temos un xusto no verán, que se A ver, mencionou... podemos decir lo que non Sí. pasa nada tampouco. Unha das bandas que mencionastes temos un bolo moi chulo. Guai. Cristiñados. Sí. En Pontareas imos ter un boliño con eles. Eh, Estabas mirámonos Sí, que de feito Claro. podedes sacar despois clip dese momento porque está bastante gracioso. Poñemos un pitido, No, xusto Rocky neste Ratea. momento, non No, decimos non a... Eso queda. En pospo, aí deixamos os cuartos. Ao final o clickbait, dixemos aí. Sí, No, pero sí, pois a ver, tamén temos moitas fechas tamén por confirmar rollo con moitas bandas que temos coleo, de feito con Fuego Lolita temos pendente de facer algo, despois aquí con bandas do Centro Xoven temos moito contacto con moitas como Chisqueiro, Weird Noise, despois evidentemente é un pouquiño xa o que veña vindo, e nós o que estamos máis centrados en intentar presentar un primeiro traballo Encerrarnos no estudio. Sí. Hai que mandarlle caña. Está guai. xa que ahora recaudamos un pouco, pois Sí, señor. pero bueno, é o planning do 2026 de Así momento. despois É o do que veña verán. vindo. Non pinta mal. Temos algún EP ou algo que enseñar. Ti que opinas disto, Javi? Que opinas? Eu suscribo todo o que... Temos sorte que non lle está dando a ningún platillo. A golpe de baqueta. por aquí. Pois a verdade é que ten un autocontrol hoxe de la hostia, pero cuidado. uf, Cando estamos afinando non está tan caro. Que por certo, no Solifest tocastedes con Amar Amar, que son unha banda que temos aquí no centro tamén. Sí. Son, sí. Joder, pois mira, eu estou entrenando tamén en cabío en atletismo para poñerme aí en forma, aparte como Perín me oprime dos meniscos da rodilla, teño tamén que recuperala e estou ali con o baixista de Amar Amar. Sí, Está ali tamén e me dixo, joder, vamos, hostia, vamos a tocar xuntos, tío. Que guai. E me flipou porque tamén eso, non, un rapaz que se xuntaron aí, fixeron a festa, recuperaron o barrio, tío, que mola, sabes? Porque ao final moitas veces pensamos que solo a cidade máis grande fai cousas. Está guai, pero xa para os grupos que empezamos ou para a xente que empeza é máis complicado chegar aí. Pero donde está realmente o guai é nos barrios e donde de repente funciona tamén o boca a boca e iso Iso é algo que se está facendo moito últimamente, tío, de recuperar as festas de pueblos, de barrios que non se facían por moito e eso tira moito, tío, e eu flipei con e aparte tamén o fan, non, para colaborar con a asociación Amencer Espace, que eu dicía Space. Tuve que dizer ali. Mira, eu, claro, vin Espace, eu pensei que era en inglés e dixen Space. Pero sabes, a simbiosis, tío, de aparte de recuperar, facer festas, colaborar con a asociación, tío.
E logo había mogollón de peña, tío, e foi, sabes, flipante ver como mola, tío, colaborar con esas cousas, sabes, para axudar a facer barrio e tamén, joder, de maneira indirecta tamén te das a coñecer, sabes. A ver, era a historia que iba a ir eu solo, porque eu tamén son embaixador, bueno, eles din embaixador, pero eu chamome gobernador. De unha asociación que se chama Galiciame, e entón estou moi comprometido, sabes, con esas cousas, tío. Sobre todo depois do que me pasou, non? Que estou a punto de palmar e tal. E vexo ese tipo de asociacións, tío, que pelexan e vexo que realmente son realidades moi jodidas. E ves sonrisa nesa cara, tío, que diste, joder, eu me queixo porque, sabes, por pequeñeces, tío, e ves, sabes, a mí unha lección de vida e unha lección de energía, a mí eso me enche as pilas, entonces iba a ir eu só ca acústica ao Solifés, pero estando aquí, ensayando no Centro Sobe, tío, foi cando yo comentín ao resto da banda, oye, mira, joder, que mola, mirade, hai peña, podíamos facer unha cousa así xuntos, sei que estamos empezando, igual é unha putada, non? E dixeron, sí, vamos todos. E dixen, joder, que guai, sabes? E fun con toda a banda, os rapaces se portaron que flipas, porque nos teníamos unha serie de condicións ca mesa e tal por os canales, porque somos 6. E os tíos, no, intentamos conseguir todo e tal, e foi maravilloso, tío. Esa é a piña da que falábamos xusto ao principio, non? A piña da banda, que ás veces é case máis importante alguén que che aporta outra serie de cosas por riba de como toque, non? Claro, a ver, é que hai dúas diferencias, non? Entre unha banda e un solista, sabes? Sí, Que a banda está guai porque todo o mundo aposta e é máis fácil poder facer ese tipo de cousas. Xa, eres artista en solitario e tens que ter unha banda e aparte, joder, de músicos que xa teñen un caché, é un riesgo, porque eu teño que asumir todo ese riesgo, e é unha putada, sabes? Pero cando ves que en cousas así, tío, a banda está e o fai e vai contigo esas movidas, din moito, sabes, a súa valía como non só como músico, sino como persoas, sabes, para colaborar. E agora cos chavales ali nos puxeron para comer de todo ali, bueno, estuvemos super coidados. E, bueno, a xente reaccionou moi ben, tío, porque non é mesmo tocar dentro dunha sala e tal, que tocar aí ao aire libre para xente de todas as edades, e aí onde ves realmente, non, se a banda funciona, ves, non, eu me fijo moito, porque claro, estar ao frente, ves a reacción da peña, se dá palmas cando digo, se move, non, tentas mirar aí un pouco a historia, e gustou, e iso é unha proba de fuego cojonuda. Que guai, tío, pois penso que con isto acabamos de facer a cuadratura do círculo, porque volvemos ao que falábamos ao principio, eso de facer piña, de facer banda, de tal. Non sei se queredes comentar algo, se queredes preguntarlle ao Javi ou facer así tal, ou se promocionar algo, non sei, ou... Si tiveramos algo que promocionar. Escoitade Carracho de Bar en todas as plataformas. Pero está descurrando en eso, e eso mola, tío, sabes? Porque realmente ter unha carta de presentación e dicir, isto somos nós, sabes? E que mola ademais, tío, porque agora que está tan de moda, que eu non teño nada en contra, cada un que faga o que queira, que eso de facer versións e grupos tributo e todas estas movidas, cando ves a unha peña, tío, que é valiente, que aposta polo que eles mesmos fan e gravan e estas cousas, eso tal como están ahora as cousas, hai que ter un par de pelotas, sabes? E logo encontrar sitios como Centro Sobe, tío, que aquí a verdade é que as facilidades que hai aquí son a hostia. E eu creo que a escena vai volver dar volta pronto. Sabes, ahora que están de modo outras músicas, eu creo que vendo todos os grupos que ensayan aquí e que eu tamén vexo por onde vivo eu creo que non vai tardar moito en volver a ser unha Galicia rockera, sabes, puncarra e con juego para todas as músicas, pero, sabes, sí, tío, e eu sempre dixen que hai que esperar, porque está guai todo un fenómeno ahora das pandereteiras, todo está cojonudo porque foi reivindicar algo que tamén é moi noso e donde hai unha pandereta e unha muller cantando e eso, tío, a festa está asegurada. E logo, como se sube un acordeón ou unha gaita, xa eso, xa, pero tamén mola, sabes, as cancións de taberna, tío. Queremos ruido. Algo de ruido, entón, hostia, está guai volver a recuperar iso que estaba ahora un pouco a un lado, na parte máis... Necesitaba ese espacio para que subira o... Sí, no, pero aparte, joder... E agora xa é o momento de convivir. Perdón. E aparte tamén o feito de que ver que cantades en galego, tío, que eso está guai. E hai mogollón de peña, tío, que está usando a nosa lingua para
para os seus proxectos, e iso mola, tío, porque ao final... Nunca dudamos, a verdade, sempre foi tal. Pero mira, é que eu faloche de cando nos empezamos. Entón empezamos facendo versións como todo o mundo, e tiñamos todos os nosos temas aí, que os tocamos de cachondeo final, e eran todos en gallego, pero nos cantamos cancións suaves, de Rosendo, pim pam, e nos demos conta, tío, cando fomos a gravar a primeira maqueta, íbamos a gravar 3 temas en castelán, tío. E por casualidade da vida, que un tema se atravesou a batería, que non era como de tocalo, que foi o que nos dou a vida, tío. Pois, diríamos, joder, viñamos para gravar 3 temas e non vamos a ir con dos, ni de coña. E gravamos o Cabuxa, que é super sencillo, tío, e eso nos abreu os ollos, ¡buah! E foi que nos dixeron, hostia, pero si vos sodes os cachondos mentales, mira como falades, dides intentando ser que non sodes. Claro, para que vas E tenes cancións en esta onda, e dixemos, temos un feixe, pero non sei, a xente non vai tomar en serio, como que? E de repente nos cambiaron a visión e nos demos conta que fomos máis felices cantando e sendo como nos éramos, tío, sabes? Tal cual. E depois eu, cando me digo a miña carreira en solitario, que claro, cando parou a primeira vez Heredeiros, eu fixen Jabón Blue. E cometín o error de dicir, hostia, tío, como me separo do que éramos e tal, e joder, porque a mí xe me gustando o rock and roll, bueno, pues, dixo, bueno, pues cantando en castellano. Claro. Porque eu estaba buscando que non facer un grupo aparte que fora igual. Claro. E sabes o que me costou, tío? Mima, tío. Eu teño maquetas aí escoitándome, e as primeiras impresións de escoitar a miña voz en castelán me daba risa, tío. Dixen, Dios mío, soy vergonzoso. Non te lo tomabas en serio ni tú. Ni de coña, tío, pero ao final... a historia foi que a base de esforzo, cantar unha vez, outra vez, practicar, porque deben practicar o castellano como o inglés. Porque eu non falaba nin papa de castellano. Esa é a cuestión, non é unha cuestión de facer música en galego en castelán, é facer música no idioma no que ti fales. Claro, no que claro. Un momento que a xente parou de falar galego, entonces música en castelán, como ti te pero ahora sintas... volvese a normalizar o galego e que vuelva la música. Claro, e hostia, eu de repente tiña volta outra vez, dixen, tío, estaba ben, foi Jabón Blue, foi unha época na que a miña cabeza ainda estaba buscando un camiño e todo o que estou facendo ahora tamén está sendo todo galego outra vez, tío. Sí. Sabes? Porque ahora sí que estou diferenciado da miña banda de Heredeiros, ¿no? Porque a miña letra son en outra onda e entonces eso musicalmente de outra onda. Non estou buscando separarme por o idioma, non, me estou intentando separar por como son eu, por como eu escribo. Claro. E eu me sinto moito máis a justo, sabe, cantando un colchón de Batume. Ou lo que era único sin lingua, ou non sei, ou baila que bailan as coruxas polo ar, sabes? E ao final, joder, todo moi tamén feliz. máis natural, tío. Sí, porque eu son, a ver, tamén, ahora non me costa cantar en castelán, ni me avergonzo escoitando a miña voz, sabes? Porque a base de moito traballo conseguín facelo. Pero me sinto moito máis a gusto cantando en galego, tío. E agora vendo, tío, con todo o que está pasando, sabes, do auge das bandas, que outra vez hai mogollón de peña xoven facendo rock and roll e usando galego, tío, isto creo que dentro de uns anos vai haber unha explosión moi gorda, tío. Que ao final nos sempre, joder, escoitamos un montón de grupos, pues, tipo Extremoduro, Marea, todo eso, pero ao final, a hora de empezar a facernos os nosos temas, dixemos, isto, tío, en galego, tampouco hai un grupo que faga ese rock visceral, urbano, en galego, entón, joder, por que non o facemos nós, sabes? Sí, por que non intentamos nós? E aparte, ahora se non hai que dar explicacións. Eu teño a miña banda e punto. Está, tío, fai o que che pide o corpo, é isto que eu fago. Claro, non hai que dar explicacións. En castelán, porque chega máis peña e tal. Ou non. Pois os grupos ingleses chegan a mogollón de peña e eu non entendo nin papa, colega, claro, sabes? Efectivamente. Claro, tío. Pero bueno, eso, vos ides a topar con mogollón de este tipo de sabes, cando empezan a dar pasos para arriba e van a empezar a decirte, hostia, joder, si catalán en castelán, chegues a máis peña, ou podemos facer un single en castelán e tal, eso vai a seguir pasando. Sí, sí, claro. E eso, a ver, claro, tamén. a convicción vosa de joder, como vos sentides máis cómodos, o que tenes que levar adiante e non ires a ser traicionar a nadie porque vos apetece tocar un tema en inglés ou en castelán, sabes, o que tenes que facer o que vos salga e nin máis nin menos e Pareceme o mellor peche que podemos ter
Podemos pasarnos aquí unha semana falando, No, sí, a verdade, Estos que son carrachos de bar, ademais, o single que sacaron teñen aí carrachos, son un carracho de bar. Busca. Carrachos de bar. Sí, busca. Xa verás. Porque me mola, xa o título flipas. É moi vacilón, é moi vacilón. Vamos falando de licor que a todo este tempo xa. Verás, aquí chama de carrochas Carracho. de carracho. Carracho de carracho. Hostia, de queso puta cheper. madre. Sí, sí. De cada semana por ahí. Carracho que te- He hecho de carrachos, tío. Carrochas de bar. Mola. Bueno, amigos, Maneiro, gracias por vir, gracias por estar aquí con nós, por apoyarnos ao centro e demais. Saludes, un placer, como sempre, seguimos vendo, Carmen, Un placer, como sempre. e vémonos na seguinte. Vémonos nos bares. Como carrouchas de bar. Carrachos. Carrachas. Carrachos. Ah, Os carrachiños. carrouchiñas, No, sí, de que feito- eso te vai a mogollón de rollo. No, Carrachos, sí. carrochas, carrouchos. Cada un que diga como Carrochiñas. queira, tampouco. No, de feito, os seguidores máis fieles xa os temos como carrachiños, son os nosos carrachiños. Carrachiño, ¿no? Son os carrachiños. Ya, pues, joder, xa tenes... José, Xa tenes un de sigues fans, os grabando, carrachiños. ¿no? Sí, tal cual. Pero son equipo de Podemos fútbol, quedar aquí lo unha sabe, por lo semana menos, máis. Hai que cuidar. No, xa está. En el momento no que nos rimos e ya.